Os maiores de Lugo non queren quedar atrás. Eu digo que non hai idade para aprender, non. Non. O que quere, supérase. A Fundación TIC axúdalles a estar o día cos cursos gratuitos de novas tecnoloxías do INLUGO. O Salón de Actos da Fundación TIC encheuse na presentación da programación para o último trimestre. Sodes o mellor exemplo para que outros maiores da nosa provincia venzan estes medos e descubran que o uso das novas tecnoloxías é moito máis doado do que parece. É, sobre todo, moi útil para a nosa vida cotiá e tamén para facilitar as relacións cos nosos amigos e familiares. Notase ben que os maiores de Lugo non perden a curiosidade. Nos que queremos cada vez ter unha sociedade máis inclusiva, queremos ter unha sociedade máis integradora e queremos ter unha sociedade que pense equipar a todo mundo, non podemos excluir aos nosos maiores das novas tecnoloxías, porque sería como abocalos ao analfabetismo do século XXI. No cuarto trimestre do ano, o INLUGO oferta 64 cursos gratuitos de novas tecnoloxías, co dobre de prazas que no trimestre anterior, para atender a gran demanda que teñen os cursos. No INLUGO, os maiores de 55 anos aprenden a manexarse cos móviles e a internet. Moitas cousas, eu non andaba no ordenador e agora ando, eu no móvil moi pouquiña cousa e agora manejo. E agora fixen un curso de tablet e quero facer algún máis para aprender. Familiarízanse con ferramentas como o correo electrónico, as redes sociais ou o WhatsApp. O motivo de interesarme, máis que nada, para comunicarme ca familia, historias deso, teño tíos e familia fora, e, bueno, a través destas novas tecnoloxías, pois é un medio para poder comunicarme con eles. E mesmo poden participar en obradoiros para mellorar a memoria. Os cursos tamén serven para sair da casa e relacionarse. Romper a soidade ou a soledad, ou como lle queira, que de unha maneira, no momento en que deixamos de traballar, é como unha lacra, como unha losa que che cae encima. Algúns alumnos son novos. É a primeira vez que estou conociéndolos hoy e espero que sea unha experiencia satisfactoria e feliz, porque me cuesta moito a computación. Pero moitos se aprobaron e repiten. Todo o que sei aprendendo aquí. Eu non sabía nada, nin sabía manexar o móvil sequera. Bueno, pois agora vou aprendendo un pouquinho, faltame moito aínda, por eso veño a ver se sigo aprendendo. A nova tempada de cursos do INLUGO arranca este mércores. Para atender a demanda existente, neste último trimestre programáronse 21 cursos máis e ofrécense un total de 877 prazas. O prazo de inscripción xa está aberto e moitas persoas aproveitaron a presentación dos cursos para entregar as solicitudes, pero tamén se poden facer por internet ou chamando por teléfono.